Quería facer unha denuncia. O meu home, por maltrato. Acabei cun brazo roto, dúas vértebras desprazadas e o tímpano perforado. Mallábannos co cinto e dábanos de beber aguardente para calar os choros, a fame e o medo. Sinto que non estou concentrada. É que teño que entender. Unha nai é unha nai, pero o pai tamén é lógico que queira estar cos fillos. Se ti metes a unha rán agua moi quente, está pon todas as súas enerxías en pegar un chimpo para salvar a vida. Se a metes en auga fría e vas quentando pouco a pouco, morre na auga a ferverse e decatarse do perigo. É que orellas máis grandes tes. É que dentes máis grandes tes. Es ti a muller que me vai dar unha casiña. Esta é a túa casa. E a partir dese día, ela foi a miña nai. De pequena pensas que as cousas poden ser de outra maneira, pero logo os príncipes non son azuis. Non son azuis. Chámome Marga do Pico. Porque unha traga e traga e traga, pero non se pode tragar e respirar ao mesmo tempo, e eu necesito respirar. O 2 de outubro de 2010, a miña exparella. É tremendo, pero estes son os relatos de maltrato de tan só 7 mulleres. E os maltratadores onde están? Quen son os auténticos invisibles? Porque non hai perfis, e calquera de nós pode facer este papel. Conseguiu castigarme coa súa última chamada de alerta que si cumpriu. Non vas volver ver ao teu fillo.